tivera visto o gato. Elvira! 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 Que pasou? Que vai pasar, Pia? Que vai pasar? Escuita! Está outra vez o desgraciado do gato ese. Pero a min que me dixe eu estaba dormindo. Pero cala a boca, Pia, cala a boca. Non hai Dios que durma co escándalo este. Mira, temos que facer algo, eh? Fai o que queiras, a min déixame tranquila, ó. Merda, agora non podo dormir eu. No, dilo como se fose culpa miña, home. É o gato, Elvira, é o gato. Levábamos unha semana así, sen pegar ollo. Saín a ladrar á ventá, tirei pedras, ata deixei a Kevin José unha noite dormindo fora. Pero nada. El seguía miau, miau, miau. Hago na nai que o pariu. ¿Qué pasa? Pensas que pago para que durmas, estafador? Don Anselmo, pero que levo unha semana sen pegar ollo, eh? Claro, claro. Iso por culpa dos litros de licor café que te metes no Puscas. Sí, home, tío, carallo, quen me dera? É por culpa dun gato, home, un animal do inferno, un bicho... Cuidado, un respeto falar dos gatos. Os gatos son animais maravillosos. Creounos Deus para que os homes podamos acariñar os tigres. Os gatos, Moncho, eran sagrados no Antigo Egipto. Sabes ti onde está o Antigo Egipto? Non. Pois daquela cala. Escoita, mira. Esta é Pandora, a gata de mamá. Trouxo a alegría a nosa casa. Os gatos están moi por riba de ti na escala evolutiva. Sabes ti o que é a escala evolutiva, Moncho? Do, re, mi, fa. Non tes por que aguantar isto. Non me digades por qué, pero don Anselmo tampouco me parecía o mellor aliado para buscar a maneira de acabar co gato. De todos os xeitos, eu sabía de sobra onde buscar axuda. Pois non hai outra solución, Moncho. Se o bicho quere guerra, hai que darlle guerra. Ti falas moito, pero non é tan fácil, Puscas. Puscas ten razón, Moncho. Ou que queres? Que o gato sente contigo a negociar os termos da rendición. Hai que acabar con ele, punto. É que fago? Lío a tiros co bicho ás tantas da mañá ou que? Non seas animal. Nestes casos o mellor é recorrer á guerra química. Faime caso, que eu nesto teño experiencia. Si, ti amas o gas mostaza, uña e carne. O gas mostaza teño utilizado, pero non me convence. Mira, este veneno. Este, 100% mortal. Eu utilizo día sí, día non. Sabendo como saben as tapas de Puscas, era algo arriscado preguntalo. Pero tiven que facelo. E mira unha cousa, Puscas, ti o veleno este exactamente para que o utilizas? Pois eu menos para os callos, para case todo. Eu boto ya a cociña, boto ya o almacén, boto ya a barra, o chan. Con todo isto mesmo che mata unha bacteria pequena como un mastín, como un mastín de pepucho. A ferretería, pobre can, bota as como polo. Ai, Puscas, pero isto te lo caducado dende hai 7 anos. É que, por estar caducado mellor. Será máis mortífero, non? Trepa aquí. Bótalle ao gato, faime caso, xa verás, é man de santo. É unha cousa, se atopas o cadáver do gato, presto. Puscas, non me asustes. Para que carallo queres o gato morto? Pois quero, para facer unha jatada como na posguerra. En tempos difíciles, aquí en Lameo sempre me gustou comer janta. Pero este vai estar envenenado. É botarlle un pouco perixil e apenas se nota. Está mojado. Estoulle preparando un prato combinado ao cabrón ese. Queixo e sardiñas. É o que máis lle gusta aos gatos. Pero aínda falta o ingrediente especial. Cortesía de Puscas. Parece que lle sentou ben. Ten a voz máis clara e afinada. Calque, estás achegando, eh? Estás achegando. Ven, desgraciado, ven. Picou. Come, filliño, come.
Listo, a dormir, ella. Ai, por fin. Ou, se queres, podemos celebralo. Ata. Tiña de lo que escoitar, amigos. Que maravilla, parecía Pavarotti. Música celestial. Xa vos dixen eu que ese veleno nunca falla. O saca outra botella, Puskas, que non se diga que non celebramos a morte do enemigo como ele. Boas a todos. Home, don Anselmo, que tal? Toma aquí con nós un viño. Non, grazas, non estou de humor. Toma, Puskas, por favor. Colga iso por aí, se non te molesta. Tomade, rapaces, tomade. É Pandora, a gata da miña nai. Fuxiu onte da casa, non sabemos nada dela. Estamos preocupadísimos. Home, pues precisamente Moncho acaba De brindar polos gatos desaparecidos. Don Anselmo, que é unha lástima, me que anden por aí criaturiñas co que... Di que sí. Moitas grazas, Moncho. Moitas grazas. Marcho que vou seguir repartindo. Mirade ben. 1000 euros en recompensa para que non tope. 1000 euros. Ata logo, rapaz. Moncho, que dices? É a que mataches ti ou non? Eu que sei, Lino, será. Ata ten cara de boa persoa, cara. Non sei pa que che fixen caso, Pusquilla. Non sei pa que carallo che fixen caso. O que tens que facer é atopar o cadáver, que ves que a gata está ben mantida, Mira que cargas, mira que... Home, se atopas o corpo, mellor don Anselmo dache recompensa. 1000 euros. Non nos caja o corpo. E canto estará un bicho deste nunha tenda? Ai, barato non che é. Ben se ve que é unha raza cara. 600 euros nunha tenda de bichería e mascotas en Carballo. Sei que o gato de pura raza está polas nubes, pero non hai problema ningún. O tei contas e saio gañando. É a cuspidiña da foto de don Anselmo. 1000 euros, 1000 euriños, a recompensa vai ser para papá. Pandora, ti que dis? Pandorilla? E conteste de todo, Quieto, non rabulles, non me quite las uñas. Home, don Anselmo, mire que sorpresa lle teño, Moncho, que é isto? Como que é isto? Dirá quen é. É Pandora, é Pandora, a Pandora da súa nai, atopei eu. Moncho, non aturo bromas con estes temas. Que está pasando? Que non é broma ningún, home, que é certo. É Pandora, sí, atopei eu. Así que, cando lle veña ben, podemos empezar a falar da recompensa. Que recompensa, ni que carallo? Ti pensas que eu son parvo, que me podes estafar? Pero que non é estafa ninguna, don Anselmo, por favor. É Pandora, atopei eu. Pandora xa está na casa. E, ademais, isto é un cruce. Isto non é un animal de raza. Ti pensas que eu vou meter na casa un mestizo? Por favor. Que ten gana no banco? Vale. Que che rouben un partido? Pase. Que che estafen coa hipoteca? Normal. Pero que che den o pau nunha tenda de mascotas. Este país estáse botando a perder, home, está indo ao carallo, dígolo eu. Pero ainda así, a cousa non acabou aí, non, ainda foi a peor. Acabouse. Vou na afogar agora mesmo. Que ten? Mira, onde vas? Que vas facer? A ti que che parece que vou facer? Ti non as coitas? Bueno, a ver, tanto ten, o que canto que quira, miña pobre. Pero mira, custou uns 600 euros, Como vou afogar? Entón que facemos, Moncho? Non dormir hasta que morra de vella? Tranquiliña, anda, tranquiliña. Ti pensa que é como se fose, eu que sei, un canario, como se fose Roselito. Piu, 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 piu. Que te parece? Paréceme que teño unha solución moito mellor. Aí sí. Veña, Pandoriña, durme, muller, durme, por favor, que levamos 4 días aquí no garaxe os dous. Veña, durme, tens que dormir, vale? Veña. Durme, miña nena, durme, meu amor, durme, Pandoriña, durme... Cago en... O burro voador de Lameiro. Se algo odiamos en Lameiro son as festas nas que a uns tipos se lles dá por tirar cabras dos campanarios e cousas así, ou fan festas tradicionais martirizando galiñas ou formigas ou todo canto bicherío se lle poña por diante. Xa é un animalado, home. En Lameiro somos tipos moi sensibles, non nos gustan esas cousas. En Lameiro tiramos burros dos campanarios. Pois semella que este ano proíbenos a festa do burro, non imos poder facela. Mira, tino que se meten agora, pero temos parar. Que se non se pode ir cazar se non é en tempada. Que se hai que pagar impostos.
Que se non podes tirar o lixo cando a ti che pete. Que veñan agora co rollo de que non se pode tirar un burro dun campanario. Home! É o peor é que son os de sempre, uns da Coruña, que din que é unha crueldade co burro. Que vai ser unha crueldade. O que é crueldade é non permitirlle ao burro ter o seu día de protagonismo, entendes? Porque van contra todo, contra as tradicións máis nosas, entendes? Que se perden a noite dos tempos. Iso que terá xa 20 anos, non? Que 20, 22. Mais ao meu favor, é unha borrada de tempo e o carallo. E dixo por seu, tirar un burro dun campanario é máis que unha festa, é un arte. Pero eso somos de fora, que non nos entenden. Entendes? Que non nas viven como nós, que o levamos moi dentro. E outra cousa, ese burro, a raza dese burro está feita para tirarse do campanario. Porque senón xa non existiría, entendes? Eso está máis que probado, Non o viron, home, non o viron, que senón é precioso ver que hai no burro. É unha maravilla, home. Eso é moito máis que unha festa. É arte en estado puro. Todos en Lameiro estábamos a favor dunha festa tan bonita e tan antiga, quitando o burro, normal. Vaya, todos non. Sempre hai algún payaso, algún desgraciado que está en contra. É unha animalada! Pobre burro! Pero que vai ser, Kevin, que vai ser? Mira, ás veces non sei a quen carallo saíches, A familia de tua nai, porque a miña... Coidadiño, que na miña familia sempre estivemos a favor da festa do burro. Kevin, se és de Lameiro, tes que estar a favor de tirar o burro polo campanario baixo. Pois que se aibades, que eu vou protestar cando fagades esa animalada. Vou protestar, pero ti quen carallo pensas que é eso? O centro do universo ou que? Que pensas que és como a Terra, que todos os planetas e máis o Sol xiran ao teu redor, payaso? Non digo eu, que digo? É que me parece ben que proíban o de tirar o burro polo campanario. Kevin, esa festa é nosa, de Lameiro, non se pode romper esas tradicións. Claro que non, home. Pois eu cando fagades vou protestar. Como eses da Coruña, non? Estásme rompendo o corazón, tío. Estásme rompendo o corazón. Que sepas que se vas en contra de eso, vas en contra de Lameiro, vas en contra de nós. E non só Elvira estaba así, non. Os ánimos estaban cada vez máis caldeados. E agora resulta que a policía quere impedir que tiremos o burro polo campanario. Pero que pasa? Que é isto, Moncho? Cuba, Corea del Norte. Se queren ir contra algo, que vayan contra o botellón, pero que respeten as nosas tradicións. Xa é o que eu digo tamén, pero... Que injustiza. Isto non vai quedar así. Temos que seguir coando se festa. Que xa son 22 anos, 22, esa é unha eternidade. Me gusta de todo o mundo. Bueno, quitando ao propio burro e Kevin, pero... Que saberá ese idiota de arte. Pero esa é a rebeldía da edad. Xa se lle pasará, home, en canto coi algo de sentido. Xa verá que bonito é ver un burro voando. Moncho, sabe lo que imos facer? Imos tirar o burro igual. É como... Convoca a todos no Puscas, Asamblea Xeral. E así foi como empezou todo. Como decidimos cumprir as nosas tradicións. O que temos que facer esta noite é honrar a policía e os ecologistas eses que veñen da Coruña e de sitios raritos. Que respeten o noso, que respeten o noso. Me meteu con eles que andan a queimar fogueiras na praia de San Xoán. Non eles estão a carar. É que non aprecian arte. Porque xa o que é, arte en estado puro, oíste? Non quería ver el subindo co burro ao campanario, carallo, a ver o que é, que maravilla, arte 100%. Mais que iso, Moncho, moito máis que iso. O que se produce entre os que tiran o burro e o propio animal. Iso é unha danza, un baile. Un auténtico baile, don Anselmo, diga que sí. Ve lo que era ali o tipo e hornear. Son unha maravilla, cuidado que non é fácil convencelo, que o tipo é teimudo de carallo. Xa o creo. É que está claro que o burro oye ti e dase conta do que pasa e que quere formar parte do ritual. Eu digo unha cousa, é que isto non o saben os ecologistas. O burro vive moi ben hasta o momento da tirada. Esa é outra, vive como un marqués, carallo, quería eu para min esa vida. O tipo non sofre, non, vaise preparando, porque sabe que é o seu destino. Naturalmente, veña, venos falar, imos ao chollo. Un momentinho, antes de marchar, vamos tomar a última volta. Veña, chupitos. Outros, pero si xa levamos 14. Veña, cala, bota por me parecen, pon aí o bar. Alegría e valor. Falta fan, que quimos facer é arte puro, amigos. Arte puro, veña. Arte, polo burro, por nós. E así tamén doi menos as cousas. Vamos, valiente! A cousa non saiu como pensábamos. Era visto. Mira que vos dixe que non tiñamos que tomar tantos chupitos, pero claro, a mí ninguén me escoita. Tranquilo, non é pa piñerse así. Como que non, carallo? Se me tiraxes un campanario abaixo. Tan queixón, xa como te podes por nada. Pero Amelino pensa positivo.
Axudaches a que case poidésemos cumprir coa nosa festa, a nosa tradición, e ademais, a que fixéramos arte con mayúsculas. Verdade? Lino, e as cousas como son. Sabes, ver que era un burro é bonito, pero ver que era un carteiro foi espectacular. Sancho, tamén te podías fixar un pouquinho máis, non? A ver, estaba moi escuro. E había moito barullo, Claro, os chupitos que tomáramos, a xente animada, berraba, tiro, Moncho, tiro! Claro, eu ver non vía nada, entón tiveme que guiar polo cheiro. E Lino hasta non cheiraba moi ben, mas ben fedía. E claro, depois o lombo, cheo de pelos, peludo como é, dixen eu, este é o burro. Entón tirei a Lino pensando que era o burro. Ollo, sen querer, Agora que eu, ben que o sinto polo pobre do burro. Quedou ali só no campanario. Animaliño. A ver como baixan agora, meu pobre. Meu pobre, eu que? Grande presente, Lino. E digoche unha cousa, Foi impresionante. Foi increíble. Como aplaudía a xente, meu home, vendo... Bueno, que espectáculo. El Algún ainda choraba, Francamente, eu conmovíme. Eu casi choro, era un espectáculo digno de ver. Non me extraña, hombre, non me extraña. Mira, eu tiven que seguir saudar 3 veces do que aplaudían. Aquilo parecía a Virxe de Fátima, un milagro. Monchos! Bueno, igual está mal que o diga eu, pero tamén tiñen que eu saudar antes de meterme na ambulancia. Claro, natural. E que increíble o que lle gustan estas cousas a xente, como se emociona. A miña Elvira é un milagro do contenta que estaba. E que viu o rapaz? Bueno, estaba en contra de tirar o burro do campanario, non? Pois di que agora non hai problema ningún, que podemos tirar o carteiro cando queiramos. Todos contentos, home. Todos contentos. Casi morro, carallo. Lino, por favor, non te quedes co superficie, vamos. Dino, Moncho ten razón, Sabes? Non te pases, Claro, ois, e pola Guardia Civil tranquilo. Eles din que non hai problema ningún, que non hai ningunha lei que proíba tirar carteiros. Podemos tirarse todas as veces que queiramos, sempre que ti estés de acordo. Ao final, todo o mundo estaba de acordo. Tirar o carteiro do campanario é moito mellor. Sí, moito máis bonito que tirar o burro, é moito máis artístico. Lino, que? Daquela pá non repetímolo, non? Repetilo. Non sei, ou me morrer. Barbadas, tes que pensar en grande. Agora mesmo, iso non é para todo o lameiro. Temos que repetirlo todos os anos. Por fin non nos deixes en a nosa tradición. Mira, se queres, poñemos un colchón bello no champa que non te manches tanto, non? Non me convence, Pusquis, non me convence. Non podemos perder a plasticidade do golpe do corpo contra o chan. Contra o chan. Colchón, espera. Claro, escoitos a eles, home. Lino, pasarías á historia de Lameiro, entendes? Quen che coñece agora? Ninguén. Pero todo o mundo empezaría a falar de ti como o carteiro que tiran do campanario, Ti pensa que podría ser unha honra para a túa familia, que os teus fillos herdaran esa tradición e dai os seus descendentes, e así de xeración en xeración, Lino, Non sei, pero terei que pensalo. Pero non, se é por Lameiro... Grazas, Lino, grazas. Veña, por Lameiro, Lino, veña. Veña, Lino. Xa estou vendo, vai nacer unha tradición en Lameiro, unha tradición do pobo que se estenderá polos séculos dos séculos en todo o mundo. Que temblen os vikingos de Catoira, carallo. Tirar un carteiro desde o campanario. Genial. Festa gastronómica. Ya pa aquí, chego a reventar, chego a reventar. Os visitantes deixaron miles e miles de euros na choupana, manda carallo. Marachispos, como. É que a festa da cebola xa ten a súa tradición. Eu que sei, deben levar facendo a 4 ou 5 anos. Mira, non hai cousa mellor que unha festa gastronómica para levantar a economía dun sitio. Sí, Home, deberías decirlo a Angela Merkel. Non te burles porque Moncho aí ten toda a razón. No, unha festa gastronómica é un éxito seguro, entendes? É un modelo de inversión máis antigo da historia, está totalmente probado, nunca falla. Pois non habería que facer un aquí en Lameiro. Alá, falou o oráculo. Mira ti que listo, como se non o pensara eu 1000 veces. É que non se pode, é imposible. Non por falta de ganas, nin de ilusión, nin de iniciativa, non. Non se pode por un problema meramente técnico. Que non se pode, Lino, que están todas collidas, home. E, por exemplo, queres facer a festa gastronómica do... que sei, do cacahuete. Seguro que hai unha aldea en Lugo que xa ten registrada a idea. Pódese dicir máis alto, pero non máis ancho. ¡Ya está!
A festa da sopa de sobre. Que vos parece? Seguro que non hai ninguna festa da sopa. Que error, non vale, home, non vale. Mira, as festas gastronómicas galegas, daqui, da terra do país, teñen que ter ou chicha tallada ou alcohol, entende? Se son de comer, tens que poder masticar. E se son de beber, tens que encher. E a sopa non vale, amigo. E os ovos? Que tal a festa dos ovos? Tampouco, Elvira, tampouco. Mira, os ovos son algo sagrado, Elvira. Son algo moi particular, moi de cada un. Mira, todo o mundo pensa que os ovos da súa casa son os millores. E non habías quedar ben con ninguén. Se quedas ben con un, non quedas ben con outro. Pero, papá, como sabes tanto de festas? Porque levo toda a vida dedicándome a papar e a beber. Por que vai ser, tío? Por que vai ser? Por xenética e por patriotismo. Mira, de outra cousa non saberemos os galegos. Pero de festas gastronómicas, de degustación gastronómica, vaya, de papar, somos unha potencia. Claro que sempre hai alguén que dá a nota. Pero, por favor, Lino, o que estás dicindo non ten sentido ningún, entendes? Se comemos cousas máis noxentas, son. Mais noxento que un gato. A ver, claro. Pois eu que sei, por exemplo, unha anécora. Que é unha anécora? Mas que é unha araña xigante con cáscara. Home, e cómela. E asco lá, non, pero cómela. Igual, ainda así me vas convencer. Eu gato non como. Moncho, ti que dis? Eu non sei, a mí non sei se me prestará. Primeira festa da jatada. Soar ben, chama a atención, chama a toda xente, pero non sei, eu non sei se estarán os corpos preparados para iso. Eu, polo menos, nunca o probei, o gato. Ok, pois é o que dis ti. A saber cantas veces comiche ti gato pensando que era coello. Home, eso xa non se fai, Pusca. Se fixo toda a vida, home. Pregúntalle ao velho. Bueno, pero eran outros tempos, eran os tempos da fame. Que tempos da fame? Logo, que tempos da fame hai máis que os da agora? Que a crisis que hai? Ahora é o momento do cambio. A volver a comer gato. Ti mira, en Grecia vas por Grecia e non ves un gato por andar. Fronte á jatada de Puscas, xurdiron outras opcións. Mais elegantes, si, non digo que non, pero igual de insensatas. Ou máis. Vamos a ver, Moncho. Un pobo que come gato é un pobo que non quere progresar. Nós temos que camiñar hacia diante, ser ambiciosos, entendes? A verdade é que moito non. Claro que non. E sabes por qué, amigo? Porque che falta visión de futuro. Por iso es un empregado con soldo miserento, mentres que eu son un empresario de éxito, un emprendedor. Cando don Anselmo se pon así de lóxico, o máis prudente é calar e non levarlle a contraria. A ver, Moncho, a nosa festa gastronómica ten que basearse nun produto caro, refinado, elegante. O churrasco de porco, ben sei, don Anselmo, pero que non pode ser porque xa está collido. Que eu saiba xa teñen esa festa en Bueu, en Nigrán e en Covelo. Pero que churrasco de porco, nin que gaitas. Pensa en algo máis fino, máis elegante que o churrasco de porco. Máis elegante que o churrasco de porco? Nunha palabra, Moncho. Caviar. Como? Caviar. Caviar de Esturión do Caspio. Ajá. E que ia facer? Disimulei, carallo. Non entendín nin papa do que dixo. Nin papa, Caviar, Esturión, Caspio... Parecía que era un apelido de romanos, carallo. Cuo vadis. En todo caso, o peor non era se don Anselmo falaba ou non falaba en cristiano, non. O peor de todo era que pouco a pouco todo o lameiro se foi envelenando e caendo nunha discusión infinita. Que non, Milucho, que por aí non paso. Bueno, pois vai ti só, pero eu non penso formar parte desa pantomima. É que non tedes nin idea de estrategia, Milucho. Non. Bueno, pois vai ti, a mí que me contas. Que non vou, eu quedo na casa. Vale, pois veña, ata nunca, imbécil. Que pasou, campeón? Problema na pandilla ou que? Pois que Milucho vais a xuntar cos que apoian a merda esa da festa do polo de fresa. Eu sigo fiel ás miñas ideas. Eu sigo apoiando a miña idea de facer a festa da sopa de sobre. Sopa de sobre! Sopa de sobre! E diredes vos, cousas da pillería que se deixan levar polas hormonas. Pois non. Os adultos tamén caemos na tentación de guerrear, sí. A ver, Moncho, non sexas cabezón ti tamén, home. A empanada é un valor seguro, entendes? Se a empanada de berberechos está collida, pois collemos a de xougas. E se a de xougas está collida, pois facémola de pavo real e punto. Miriña, perdón un momento. Eu sabes que eu non teño problema ningún con empanada, que me gusta moito, sábelo de sobra.
Pero é que tampouco fai falta chegar a estes extremos de crispación. Claro, porque ti non escoltaches falar a Maruxa da peixería, Que se a festa da Robaliza é só que quere vender. A muller cae de caixón. Hai de caixón? É Palmira da carnicería. Festa do Redondo de Terneira, claro, ten a cámara chea del caducado dende o Nadal e, claro, tenlle que dar saída. Capacita, muller. Cando pensamos en facer unha festa gastronómica, o último que queríamos era acabar pelexándose uns cos outros. Ai, non querías pelexar. Pois por que non pensas as cousas antes, Moncho? Que non as pensas antes e miran que situacións nos pasa agora. Por Dios! A culpa xa é miña por intentar que este pobo saia do atraso no que está sumido. Ignorado. Pois non vexo eu que sea tan mala idea, Primeira festa do combinado. Así abre posibilidades. O que queira un cubata, o que queira un gin toni, o que queira... Pusca, xa te entendín a primeira, rompe gollón, Pero vamos a ver, eso non ten sentido. Porque os bares están abertos todos os días. Que queres facer todos os días a festa esa? Non podes. Claro, que ten moito máis sentido é a primeira festa do lavado en grasa que está promocionando o uso do taller. Claro, eso sí, por iso que non paso, é moito. E mira, tío, con tanto egoísmo como hai en Lameiro, a solución foi aparecer gracias a unha acción xenerosa, desinteresada. Chavalada! Listo! Solucionado o tema da festa. Ai, sí? É de que vai ser? Bueno, iso ainda non se sabe, pero que vai haber festa, iso seguro. Temos un patrocinador, o chino Jun. Dixo que pagaba en todo. Orquestra, lucerío, racións gratis, todo gratis. No, se paga todo, por min, a mí xa me va. Home, sí, nada máis que falta saber a que produto lle dedicamos a festa, pero do resto... Nada, iso está todo pensado, xa se ocurreu a ele. Está na imprenta facendo os cartéis, en 10 minutos témolos aquí. Ala, xa temos festa. Mirade que maravilla. Primeira festa do Aloz Tres Delicias. Ese que non o chamou Dios polo camiño da ortografía, pero soar ben, Tres Delicias, nin unha nin dúas, Tres Delicias. Toma por aquí, home. Van ver o da Choupano que é unha festa. Os da Choupana ainda se están rindo de nós, Me digo que unha cousa non me extraña. Arroz Tres Delicias. No, por favor. Xa o nome xa é o que acaba con todo. Levan a gaño, Tres Delicias. Ti escoitas Tres Delicias esperas a topar eso. Chimichurri, caramelo, cousa rica, non sabes, pacharán. A decepción foi maiúscula. Quen contaba co arroz Tres Delicias fora arroz branco con 4 chícharos mal contados. Por favor. É que os chinos xa son falsos para poñer os nomes. Xa, por exemplo, os anos. Teñen anos que lle chaman ano do tigre, ano do dragón, ano de non sei que. Chámelle 2005, 2008, como a xente normal, home, por favor. Mira, xa está, borrou con outros viños e algo. Veña, queredes unha tapa? Trai tamén. Trai. Ainda teño 2 cazolas de arroz das delicias aí. Para mí non poñas, por favor. Deixa estar.